Señoras e señores, son as 6:27 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Ti, que estás na casa, non nos sigues nas redes sociais? Mal! Moi mal! @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que subimos todos os días do ano e que fan dúas persoas que son maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Estou contento porque xa introduzo a palabra maravilloso sin rin-tin-tin. Estás te posendo xa o demo do... Do que? Do trabalingües? Sí. Pero que dis? Non me Está trabalingües. trabucando, o demo trabucador. O demo trabucón. Bueno, como estades? Moi ben. Ben? Sí. Sí? No crees, o que? Non sei. Mira, máis igual. Un pouco raro. Estou genial. Sí. Ten cara de estar ben, Begoña. Bueno, sí, ten bastante boa pinta, que dentro do que cabe. eu son así, Podía estar peor. Sí. Eso así. E Begoña ten cara de estar ben. No, está sempre ben. Estupenda, maravillosa. Teño días, O maquillaje fai. O maquillaje fai. Axuda moito. Axuda Bueno, moito. sabes que pasa? Que Xulio gañou onte, entón está contento. Home, claro. Estás feliz. Pero foi Entón, unha victoria de fe. De fe, de moita fe, de moita fe. E Begoña hoxe ten que loitar moito pola victoria. Sí, estou moi triste. Pois mira, vamos facer algo que che vai gustar. Sí, Porque é moi da túa zona. pois millor. Sí. Alégrome moito. Porque estamos en outono e a ver que nos trae Charo, atención, de Puente de Domingo Flórez, en León. Chámome Charo. Son da provincia de León, pueblo que se llama Puente Domingo Flórez, dando con a provincia de Ourense. É terra de castañas. Eu fago moitas veces as castañas cocidas, botolle un pouquiño sal, na máis, pelámolas e comémolas co yogur natural. E despois asadas tamén, varias veces as facemos, e fago de postre mousse de castañas. Incluso para merendar. Gostaríame que me deras máis ideas para facerlas, porque teño moitas castañas e para facer, non facer sempre da mesma maneira. Un bico, un saludo e moitas gracias, faced o que poidades. Que grande, Charo, Que grande, Moi ben. Sí, sí. Qué grande, Que Charo. receita máis chula. Que grande, Charo, e que grande ese pelo azul que ten. Sí. Que guapa estaba co pelo azul. Eu pensei que era un Gustou reflejo. moito. Parecía, sí, que reflectía un pouco, pero non, verdad? Era o seu pelo. Bueno, Charo tráenos dende León, provincia de León, castañas. Pero castañas hai moito tamén na zona de Begoña, en Ríos. Sí, moita castaña. Tens moita castaña. Bueno, Temos a Ourense. festa de En castaña. toda Galicia hai castiñeiros. En todo Galicia hai moitos outros que teñen castañas, pero concretamente a a boa. provincia de Ourense, Están Seidres. a boa está na miña boa casa. están de Ríos. Está ali, non? Ti ainda tes algún castiñeiro, non? Eu teño, sí, teño uns poucos castiñeiros. E veñen cargados este ano ou non? Pois parece que sí, porque houve moita chuvia así na primeira temporada de setembro, entón iso quere dicir que vai haber boa temporada de castañas. Ui. Se non fai moito calor, que senón Seca. o calor Que está facendo? o calor Que está fastidia. facendo? Sí, Pero bueno. poucos días leva, entón, ben. Bueno, pois, a ver que nos traen os cociñeiros, Xulio, que vas facer? Pois eu vou facer unha torta salgada. Con castañas? Con castañas. Sí, porque sempre relacionamos as castañas co doce. Sí. Pero co salgado vai moi ben tamén. Vale. Casa moi ben. Vale, vale, vale. Con ceboleta, cebola tenra e castañas. Vale, vale, interesante. Begoña, Pois eu vou facer unhas empanadillas que van mezclar varios produtos do outono e vai quedar moi guai, porque é unha castaña que está en doce, que está en albibre, e lacón. bueno, a Charo vanlle flipar estas receitas, E a min tamén me van flipar estas receitas. Señoras e señores, cociñamos castañas. No Voltas co Prato marchamos con Xulio Mato. Veña, imos aló. Que se iba a decir, A ver. Xulio, castañas, mato. No, algo porque teño que variar un pouco tamén, Bueno. sabes? Un pouquiño de que sexa, non? así. Bueno, Digo vamos a eu. ver. Que xa está empezando do revés. Veña. Mira, eu a base da miña receita é unha masa follada, vale? Vale. Entón, vamos. Vale, entón xa sei, déixame adiviñar o que vas facer. Que? Vendo as fabas que tes aquí, e iso que traes, o que vas facer é poñer a cocer a masa no forno coas fabas por riba. Eres máis listo do que aparentas. Ves? Sí. Eu xa o sabía. Na primeira impresión. Si, eu xa o sabía, Despois ó. de 322 programas, Cañota sabe... 21. 22. 321. Pero mañá o 22. que é o importante. Vale. Bueno, Entón, despois de 321 programas, isto é unha cocción en blanco, vale? cocción en blanco. Vamos, cocer en blanco, E entón. recordamos ya a xente da casa que esas legumes que utilizamos para cocer non valen para cociñar. Non, é simplemente, isto está de outras veces que xa utilizamos Claro. aquí, para evitar que nos suba. E que ademais son exactamente as mesmas fabas que usou a última vez. Sí, son as mesmas. Hai que home, claro. reutilizalas para É que iso. Isto gárdase para eso. Correcto. Correcto, moi Hai ben. tamén uns
que son especiales para eso, son os pesiños, pero Ah. non nos fai faltas. Isto é Claro, moito máis non. barato. Canto costa medio kilo de fabas? Claro, de claro, garbanzos? moi ben, moi ben. Nada, isto guardámolo para calquera outra cousa, vale? Moi ben, pois xa sabe a xente da casa que nos pode chamar, é 664-4834-9, chamade a voltas co prato, queremos saber se sodes castañeiros e castañeiras ou non. Se vos gustan as receitas de castañas ou sodes das alas castañas e punto, e xa está. Ou cocelas. Ou cocelas. Ou cocelas. Eu son das alas e peidear toda a noite. Sí, bueno, Sí. está moi ben. Normalmente é o que pasa cas Está moi ben castañas. que dé tanta información. Chamádenos a voltas co prato, queremos saber e recordade que repartimos cartiños 50 euros dunha vez. E 50 de outra. Moi ben, Xulio! Está atento, eh? Un aplauso para Xulio Mato, que está Moitas atento. gracias. Moi ben, moi Bueno, ben, moi ben. mira, Ai, Chis, mucha e nucha eran peores que a nós, eh? sí, pero verdad? ganaban máis. Bueno, Eso sí. escoita, o xa, masa follada. Pinchámola cun tenedor para Moi axudar ben. a non subir, tapámola con este papel sulfurizado de forno, papel encerado, este de Sí, forno do normal. papel de forno normal. Que mollamos un poquinho para que se nos adapte mellor á forma, Aí está. estiramos. É o truco de sempre Eso este, temos, eh? vale. É o truco de E sempre. agora, o forno a uns 200 graus, vamos ter 15 minutos. Despois vamos a utilizar, vale? Moi ben, pois veña, imos ao forno, Xulio Mato. Imos ao forno con Xulio. Gracias, Francañotas. 15 minutos, di Xulia, que hai que estar 15, 20 minutos, dependendo do forno, pero simplemente o que queremos é que ter unha primeira cocción. Ou te deixar e marcho con Begoña, vale? Moi ben. Xa fixo o seu traballo, está contento. Ya está, Vamos con xa Begoña, vou vale. marchar. Veña. Hola, Bego. Hola. Que tal, como estás? Empañada. Estaba empañada. que me Empañado veo- en silla, digamos, entonces. De meter el cabezón aí dentro. Por mira. Para. Que che pasa? Ten un papel aquí, ten unha Teño chuleta. aquí unha Espera. Ten unha chuleta, Begoña, ten unha chuleta que pon Que mala festa. bates. Non sei se a podemos mostrar á xente da casa. Pon festa a chuleta, fixadevos. Pon festa, porque creo que tens que recordar unha festa, non? Ou algo Sí, así. vai ser a festa da castaña do Ríos en novembro. Ah, Bueno, vale, en espera. novembro. O 5 e o 6. Faltame ese pico. En Pero xa novembro. vou ir recordando para que o note no calendario por si acaso. Vale, Para que entón, nadie se olvide. a festa da castaña de Ríos, de onde é Begoña? 5 ou 6 de novembro. Sí, exactamente. Aí vai haber moita festa, e se está Begoña... Moita festa. Xa vos digo eu que é moita festa. Pois, festa da castaña de Ríos, 5 ou 6 de novembro, por favor, ide. Os que poidades e as que poidades. Veña, receita, Begoña. Mira, estou facendo un poquinho de allo porro, Sí. vale, que nun poquinho de aceite, sal e pementa. Vale. Allo porro, aceite, sal e E pementa. Moi ben. Sabes que cando lle botar sal, sofríe moito antes, vale? Claro. Deshidrata un poquinho antes. Fai que sude. Fai que sude máis. E agora vamos lle botar o lacón. Moi ben. Porque vai levarla con Este dentro, non? vai ser o noso recheo da empanadilla. Que guai. Vale, vai levar lacón e co contraste da castaña doce, A ver, non pinta nada máis, porque ademais a castaña está en almibre. en almibre. Sí. Vale. Ves, agora xa, ves como cheira xa o lacón? Sí. Oh. Que rico. Que rico. E agora vamos lle botar a castaña, así que ela xa vai romper ela sola. Ala, E esa parte, ese contraste doce con salgado, queda moi rico. que pasada. Sí. Ai, pois eu creo que isto que o ten que ver Charo, eh? Ti que dis? Chamámola. dalle. Veña, pois imos chamar a Charo de Puente de Domingo Flores en León. Un aplauso para ela. Hola, Charo. Hola, buenas tardes. Que tal, como estás? Bien. Estás ben? Muy bien, muy contenta A ver, de arrímate estar aquí aquí con un poquinho vosotros. para adiante porque nos vexen na casa. A ver. Que así que eres do Bierzo, non? Eres de Sí, León? todavía pertenece al Bierzo, Está- Puerto de Domingo Flores. Sí. Moi ben. Pero creo que estás por aquí afincada, non? Estoy casada, mi marido es de Coristanco, A Cans... Couso, Couso. una parroquia que se llama Couso, xa sei, pero xa sei. pertenecemos a No, Coristanco. que ademais os de Couso son bastante localistas ca súa parroquia, sí. Ah, que sí, sí, normal. Sí. Gusta, eu xa coñezo un par deles, sí, son un Se pouco non... así. Se Claro, se non non tiras polo falamos teu, de... Claro, que vamos a facer? Bueno, entón, 33 anos, dixeronme que levas... Pues sí. 33 anos en Coristanco, Pues sí. E aguantou, que é o curioso. E aguantou. Mentres que non me voten, Estás ben, non, ali? Sí, Pois sí, veña, moi feliz. vamos ver o que fai Begoña, que ademais trouxeches castañas, que é algo que nos flipa. Veña, me arrímate interesa, adiante. sí. Algo que nos flipa. Ah, esto de las... Boas, ben Las vida. empanadillas non había oído nunca. Na vida, eh? Non. Verdad? É que é moi versátil a castaña, Sí, porque te sí. podes en salgado, en doce, depois os contrastes que podes encontrar Ajá. co lacón e ca castaña, co crujiente da empanadilla, queda moi rica. Porque a castaña está en almíbar en castelán. Almíbar. Está Sí.
está xa con moito doce, non? Como Sí, xarope. tiene mucho dulce. Claro, ten moito É doce. máis xa. doce, por exemplo, o marrón glacé, que é moito máis doce, porque leva moita máis cocción al Sí, almibre. pero para isto... Para isto non queda tan ben. Xa, xa, xa. Pero, por exemplo, pon a mousse que facías, queda sí, perfecta. para a mousse, Unha cremiña, tamén podemos usar, de castaña. E digo eu, Begoña, que faz co queixo máis queixo da historia dos queixos na E má? agora le echas Pois, queso. ahora vamos a botar queixo, De onde? de Arzúa. Oh, claro. Vaya queixo, Charo. Charo, isto vai estar... Es el mejor. A ver, este Vamos a queixo... botar o queixo e vamos deixar que nos enfríe un pouquiño antes de rechear a vale. empanadilla. Entón, o que vamos facer é unha pastiña. O sea, con quitas todo. a codia, non, ao Quito a queixo. codia, si, xa sei que é un sacrilegio para ti, non? No, bueno, depende. Depende para que sexa. Agora se va a fundir, non? Claro. Agora deixámolo fundir, que faga unha pastiña. É moi sinxelo de facer este plato, pero é moi resultón. Que chulo, vai quedar como... Non como unha bechamel, non, pero cremosiño vai queda quedar. cremosiño, vale. sí. Que guai. Moi ben. Ah, sí. E despois, cando enfríe un pouquiño, vamos ir recheando as empanadillas. Claro, muy bien, muy bien. Pois deixamos o Genial. recheo das empanadillas de Begoña aquí e, mentras tanto, vamos con Xulio Mato. Veña, Charo, arrímate aí a ver, Xulio. Hola, Charo. Benvida. ¿Qué hacemos? Pégate. Pois aquí estou, mira, estou dándolle... Eu vou facer unha torta salgada de castañas e cebola tenra, vale? Mira, aquí teño as cebolas tenras, que as estou... Vou apartar Pues un poquinho tiene isto que estar porque muy bueno, sí. está potente. Está potente, esta é ¿no? cebola normal. Esta é a cebola tenra. Esta es tierna y la otra... Esta é terra e outra é normal. Pero con esta vou explicar ahora o que fago. Esta estou salteando con un poquinho de manteiga, sal e pementa. Que rico vai E estar. unha vez que este un poquinho feita, vou engadir estas castañas que están solo escaldadas Escaldadas. e peladas, vale? ben. Pero vámonos a cociñar un poquinho aquí. Moi ben, moi O Pero sea, que aquí primeiro necesito- castaña asada non tedes ningún dos dous. No, está solo cocida, pero Está é bona cocida. asar, porque vou a cocer e despois vai ir ao forno. Ah, vale. Entón vai terminar estando asada. Vai estar cocida e asada. E aquí, por aquí, teño unha cebola normal, que vou utilizar estas que están máis desfeitas, unha que está pochadiña, vou a botar aquí, para que cozan, vou facer unha pasta que para que faga de base, entre a masa follada e a ceboleta. Ajá, Qué muy rico, bien, Charo. pues riquísimo, oye, Qué está rico, ¿eh? buenísimo. Con lo ancha que soy, imagínate cómo me voy a poner. Pero vache prestar. Ou Oh, non? no, pues claro que sí. Amiga. Mira, isto é un poquinho de caldo de carne, vale? Que bueno, De carne. utilizo para qué? Para axudar a ablandar un poquinho de un poquinho de cebola. Isto é a auga de cocer as castañas, Amigo. que así vamos a aportar sabor e axúdanos Claro, tamén claro. a cocer. Entón, É que dio tamén Moi ben, saborciño, moi non? ben, Saborciño así un pouco da castaña. home, claro, Bueno, que... Charo, chegou un momento no que che teño que preguntar se algunha das dúas receitas serías capaz de facela ti en Coristanco ou no Bierzo. Pues quiero probar, ¿eh? Vas probar? Me interesa probar, sí, señor. E hai algunha que che interese máis que a outra? Pues por ahí. Voy a 50-50, probar las dos, ¿sí? 50-50. Sí, la verdad es que sí. Ti sabes que despois no programa ao final tes que decidir quen gana. Claro, Bueno, te lo diré. vale. Por vouche pedir que vayas á cadeira de sufridores Muy despois bien, chámote, vale? de acuerdo, Un aplauso para gracias. Charo que está con nós con a Voltas co Prato. Maravillosa, maravillosa. Ai, Mira, Marco. Botei un poquinho de romeo, vale? Vale, Romeo vale. fresco. Vamos a botar. Botei tamén un poquinho de jengibre relado e agora o zume de medio limón. que ben. Vale, entón xa Qué temos rico. a cebola tenra aromatizada. E nada, agora é cuestión que vaya chup, que vaya poquinho a pouco e que se me vaya facendo. Buah, isto vai estar buísimo, eh? Estou Hombre. alucinando que as Que non cebolas... contabas comer unha torta de cebola, Que as cebolas... E castañas, claro. Temos xente dende a casa que quere dicir algo, non sei se das cebolas de Xulio ou non. Imos a Ourense. José Antonio, que tal? Boa tarde. Boas tardes, sí, xa vos estou vendo aí, sí, un verdaderos artistas da cocina. Gracias. Vites que ben? Sí. Sí. Así dá gusto, Hombre. así dá gusto. Home, claro que dá gusto, sí, iso é para xente que non ten apetito, pero chegar aí a ver eso xa abre o apetito É que- e sí, empezan sí. a comer, porque facedes ben a comida. Pues, si cando se fai mal, había unha palabra que tiñan que estaba feito un mastragó, pero vos mastragó non facedes sobras de arroz. Oíche, José Antonio, ter razón que eu cociño de maravilla. Ti, buah. Son unha máquina de cociñar, ter razón. É un anxo dos favores. Agradezo dende o máis profundo do meu corazón, José Antonio. Xa sei, sí. Oíches, unha cousa, ti eres castañeiro. A ver, sí, porque eu, a ver, ahora mismo non, pero anos atrás aí no Querida Ramón, que pertence a Ribeira Sacra, Sí. hai moito souto. Entonces, iba cos pais, aos fins de semana apañando a todo meter, e depois cargando para levar ao coche que estaba no camiño, a veces chovía para aproveitar o sábado e o Carai. domingo, con paraugas, por encima apañando, ben, aquello era... Había que tirar para diante e veña, Que- facer traballo, sí. Que era como se apañaban as Pero había que castañas. botar ganas, pero ahora hai moita...
Hai moito vago que non quero nombrar o lombo. A xente non quere ir doblar o lombo á castaña. Non quere ir doblar o lombo á castaña. Está facendo aí castañas. No. Sí. Sí, bicho aí castañas. Son das castañas secas, sí. Oiches, No, están crudas, oiches, están crudas, que conste que en Ourense, ademais, tedes moitos castañeiros pola rúa, castañeiras. Sí, pero exacto, bueno, sí. O que pasa que é hai. que, claro, son caros porque les teñen que ganar. Home, claro, non che van cobrar barata a ti. Na casa, en calquera sitio, sí. Ya Bueno. desa parte de Luintra, de Ribeira Sí, Ramón, sí. son moi dulces, Sí. ten un sabor especial, sí. A verdade é que sí. Bueno, José Antonio, mando un bico moi grande, moitas gracias por chamar. Vale, E xa bravo, sabes que sí, podes vir señor. cando queiras, vale? Exactamente, vale. Veña, un bico, chao. Hasta loguiño, esa xente de Ourense que nos chama, moi Sí. ben. Vamos con Begoña, a ver que nos conta. Begoña! Pois mira, xa non teño mesa para estirar máis. Oh, estabas tirando a Mira. masa. A masa trouxeche le fei. Hola! Trouxe na feita, mira que Que sábana. chula! Así estira, mira que Chulísima a maravilla. masa, Verdad. Cuanto máis finiña, millor, pero máis difícil de rechear. Vou dicir unha cousa. A recén disto, o que vai ser o recheo. Gústache, sí. Sí. Ule moitísimo, é unha pasada, Mira, vou cortar a masa. Buah, que pasada. Que rico vai estar eso, Mira, esta masa é moi sinxela, xa teño feito máis veces. Para medio kilo de fariña, uns 200 de auga, un ovo e 3 cucharadas 4 de aceite de oliva. Un pouquiño de sal e temos a masa lista. E xa está. 3 gramos de lévedo, vale? Vale. E xa estaría. Non ten máis historia. É unha masa É bastante unha masa sinxela. moi sinxela. Bastante sinxela, sí. Corto-ya. E mira, agora, A ver, quero ver como É enches moi unha, polo fácil. menos, aí está. así. E agora cerrámoslo. Tamén lle podías botar un pouco máis. Chégalle ben que por reventan. Bueno, Mira, agora doblámosla así. é un pouco amarrada tamén. Foi falar. Mira, hai que Que pechala guai. ben, Para que non se bote. para que non se boten, claro. E despois simplemente a E fritilas, pois simplemente non? a fretir, vou deixar que se me vaya quentando o aceite e pois xa vou frindo. Moi ben, que chulo. Vale. Moi ben. Pois vamos deixar a Begoña Vázquez aquí facendo as súas empanadillas, que despois serei eu quen de degustalas e probalas, vale, Begoña? E mentras tanto, vamos contar cousiñas a Galicia, porque aínda que parece mentira, xa pingan as castañas nos outros galegos, sí. E isto non é nada novo, non? Sei que hai uns 12.000 anos xa tiñamos castiñeiros. No Pleistoceno, manda truco. E non tardamos en empezar a empregala como moeda de cambio, para pagar foros ou décimos. Agora, o negocio da castaña segue a ser importantísimo. Somos a comunidade que máis produce e exporta unhas 20.000 toneladas ao ano. E temos case un cento de variedades. Somos potencia e isto, obviamente, neste programa, hai no que celebrar. Como? Pois comendo. Se podedes, id apañar unhas poucas, doblado, lombo, lembrade que os magostos, como debe ser, e mercade unhas poucas asadas cando aparecen os castañeiros polas rúas das vosas vilas. E mentres, probad as nosas receitas e seguídenos, como sempre, nas nosas redes, en @avoltascoprato. Aí estarán todos os detalles. Xa sabedes, sempre temos aí todo pendurado. Incluso un día penduraremos así a Xulio. Quedará así colgado, Xulio. Xa me tardaba. Así. Un Xulio colgado no noso Instagram. Tamén, ponte a denunciar. Calentita, quien las quiere reciclar, pruébela usted que le gustará. Castaña. Que rica a castaña. Teño unhas ganas de comer castaña, de verdade, Sí. Fuá. Sí, a mí gusta moito a castaña tamén. Creo que era Rocío Jurado cantando ya as castañas, Era de Rocío Jurado, era. Rocío Jurado, Ti, para ser tan cantante, pouco controlas, Aló, que acabo de Tan pronto dicir? dixo cas, eu xa sabía que... Tacho forno. Sí. Tacho forno, tacho A miña forno, cocción en tacho blanco. forno. A túa cocción en Blanco. blanco. Moi ben, abre aí. Vamos. Vamos a dar, abre aí. Aí lo está, está perfecto. Isto cocíchelo de verdade, pensei que iba a ser maxia No, no, televisiva, no, no, no. coceuno de verdade, no forno. Ahora vamos a ver. ter cuidado de non nos queimar. Ai, que ben a recén desto tamén, Xulio? Home, claro, mira, eso apaga Buah, xa. que pasada, Vamos a apagar. que pasada. Porque eso ahora, vou no triturar. Moi ben, moi muchísimo. ben. Pero primeiro vamos a sacar con cuidado. Vale, tens que ter tino tamén de non queimarte. Sí. Pero ahora xa aproveitamos o propio papel. Sí. E así xa temos, como ves, a base. Moi ben. Perfecto, Esto moi vai, ben. esto vai a rematar de cocer. Vámonos poñer para aí, para non nos queimar. Claro, porque o fondo ainda se ten que cocer un pouquiño máis despois no forno, ou está xa está. cocido, pero xa está. se fixéramos, se meteramos o recheo ca masa en cruz, non se nos coce. Ahora está cocida. Ves que, Vale, de feito, vale, unha das capas Vale, vale, vale. xa quedou pegada aquí. Claro, claro, claro. Non son 1000 follas, pero isto está cocido, está cociñado. Está perfecto. Moi ben. Que boa pinta. Que Ahora boa vamos a pinta. pasar isto Polo vaso batedor. mezclador. E vámoslo triturar, e vai ser a cebola
a castaña, o caldo e o caldo de castañas a base da nosa torta salgada. Claro, E despois vai ter un toque doce da propia claro, é que castaña. eu estaba lle dando voltas á cabeza e decía, home, tan salgado non vai ser. Bueno, vai ser salgado, vai Sí, ter... pero vai ter... Eso é, vai ter simplemente o toque doce da castaña. Da propia castaña. É un secretiño que vamos a dar despois para que nos brille. O segredo chamase azúcar. Moreno. Moreno. Azucre, moreno. Ala. Entón, mira, ves? Bueno, vou-te deixar aquí que estás facendo ruido, vale? Xa está. No, pero vou ver a Begoña, Bueno. queres que quede contigo? Como queiras, eu simplemente ahora vou empezar a rencher aí. No, el vai encher. El vai encher aí. Nós, mentras tanto, imos con Begoña Vázquez. Hola, caña. Eu non sei, a ver, a selección musical de hoxe Non está moi adecuada. hai un pouco, a ver, daquela maneira. Non sabe bailala. Bueno, non sei sabe bailar, é verdad. Iso é outra cousa, Non sei bailar, eso é Sabe certo, bailala. eso é certo. Bueno, pero que está moi ben escollido e ten unha pinta maravillosa, son as empanadillas de Mira, estou no de freindo xa. Correcto. E agora, para acompañar as empanadillas, vou fazer unha maionesa de mazá reineta. Vale? Como? De mazá tabardilla, creo que se chama. Bueno, hai varias Espera. maneiras, pero esta é unha... Espera, Begoña. Que? Chea, asaches unhas reinetas, Sí. Asei no, cocín en auga. cociches en auga unhas reinetas. Están cocidas en auga, sí. Coceu en auga unhas reinetas e vas facer unha maionesa. Agora vou facer unha maionesa, sí. Pero vou facer ca xema, Sí, con 2 xemas, lle vou botar, sí. e aí vai, Bueno, xa sale. E vamos lle botar a carne da mazá. oiche, eu sei que non ten que ver coa maionesa, pero apeteceche repartir cartos. Veña. Pois veña, imos alá. Que tipo de castañas utiliza hoxe Begoña Vázquez? En almibre. Castañas en almibre, vale? Moi fácil, castañas en almibre. Que tipo de castañas utiliza hoxe Begoña? En almibre. 664-483-419, chamade, temos 50 euros e unha maionesa de mazá reineta para o que chame a hacerte unha pregunta. No, da maionesa, o da maionesa é broma. No, é broma. Pero os 50 euros son verdade. Veña. Vale, pois agora vamos. Esto- Cólleme a batidora de abaixo. No, sigo a batidora, colle, o que non quero é que me salte o aceite. Sempre lle ter medo, Sí, Eres sí, moi, o do eres aceite moi é unha finolis. cousa, é unha cousa tola, é o do aceite, de verdad. Quen te quererá nunha cociña a ti? Este vai, non? Sí, está Ese vai. vai, sí. É que Quen te quererá? temos uns problemas cos batedores. Sí. Cando necesitas, non vai. Mira, acórdaste, agora vamos a botar 200 de aceite, vale? Vale, Un pouquiño de sal. E xa está, e agora vamos a batir. vale. E isto fais igual que outra maionesa. Con outra maionesa, así, desde o fondo. A ver, vamos a sacar isto de aquí para que se vexe na casa. Espera, que cho poño así. Bueno, estamos facendo unha maionesa de mazá. Maionesa de mazá. Para Reineta. acompañar as nosas empanadillas, que teño que Buah. sacar. Para acompañar Querela as probar? empanadillas. Sí, sí, claro. Espera, que vou arrimar para aí que un pouquiño. Vale. Aí. A ver, colle xa de aí do... É que estou-me complicando a vida, Estás ti sola, Eu non che fixen nada. Porque axuda tampouco das. É que pa que? Estorbar, A ver. Oh, está riquísimo. gusta. Cuidado, Moitísimo. Gracias. Moitísimo. Está É boísima, diferente, é moi diferente. Está super boa, super boa. Bueno, imos repartir cartiños. Veña, imos ata Santiago. Esther, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Moi ben, aquí sentada. A ver, Esther, ti és de castañas ou non? Sí, gústame moito, pasa que engordan. Bueno, a Pero ver, gústame moito. engordar, si te pasas así, engorda todo, Esther. É certo, pero bueno, sí que están ben para a época, ademais así asadiñas, verdade? Están moi ricas, moi boas, moi boas. Mira, moi se boas, tes a cociña de verdade que ferro xa é o millor. sí. Non teño de ferro, non son moi raros xa. si a tes xa sería increíble. Bueno, Xo bueno sería... sería a leche, sí. Veña, por Sería 50 leche. euriños. Que tipo de castañas utiliza hoxe Begoña Vázquez? Manzar reñeta en almíbar. Bueno. Temos un problema, Esther. Manzar reineta en almíbar. No, temos un problema. Que tipo de castañas utiliza Begoña hoxe? A castaña que utiliza. Ai. Ibar ben. Ibar ben. É unha castaña que está nun líquido así un pouco doce, digámoslo. En maonesa. En? En maonesa. No, Esther, no, En Esther. almíbar. En Ai, almíbar. como? En Castañas almíbar. en... Almíbar. Moi ben, vale. Veña. Me cago en la leche. Si non me das mazán, digo, Voucho- castañas en almíbar. Sí, voucho dar porque... Si non Bueno, mo das,
Se non mo das, o meu fillo mata vos, E a Begoña conoce o que é o de saber, o de comer e falar. Ah, sí? José Manuel García. Claro, é teu fillo. Bueno. Recordos para ti e para teu fillo. Pois entón mandamos-lle recordos. O premio mátate, E 50, vanchos 50 euros. Vanchos 50 euros, Esther, non te preocupes. Veña, un pico grande. Moitas graciñas. Chao. Venga. Chao. Suerte co programa. Carabiño, chao. Creo que teño que ir ao forno con Xulio Moi porque ben. vamos fatal de tempo. Veña, Xulio, Bueno, pues mira, contame. xa lle botei a castaña, Ajá. a cebola tenra, Que chulo. e agora espolvoreamos con azúcar moreno Moi ben. e ao forno. Outros 10-15 minutos, Ao vale? forno 10-15 minutos, entón aquí sí que precisas máxia televisiva, Sí, non? unha pouquiña así. Metémolo 10-15 minutos, cantos graus? 200. Mais ou menos Sí, 200 sobre graus. 200 graus. Moi ben, pois imos falar con Charo, imos ao público, do voltas co prato. Veña, arrancamos pala. Ahora cando podedes, outra vez, aplaudir. Ai. Charo, que eu... A min, Charo, enganoume, porque Charo eu pensei que viña dende León, que viñas aí Ai, non. facendo un esforzo titánico por vir ao programa, pero ves de Coristanco. Vengo de Coristán. Claro. Veño de Coristán. Non pasa nada, é que nós queremos ti igual, Sí, Si, vale. nós valorámoslo moitísimo. Yo, mentras que os gallegos non me botedes fora, Ai, non. e os de Coristanco tampouco, Eu estou encantado eu vou contigo, seguir en Galicia. Eu estou encantadísimo contigo, Eu tamén, que te vexo casi todas as tardes. Moitas gracias, Charo. Emocionoume, Charo, Moi ben, Charo. Bueno, estás preparada para probar? Sí, hombre, siempre. Pois veña, xa te vas levantar conmigo, vamos pala. Pues vale? vamos, veña. venga. Un aplauso para Charo, que ven, dende Coristanco, Peredo Bierzo. Vamos pala. Vamos a ver. A ver, Chariño, bota para diante. Pasa para diante, que aquí é protagonista este. Vale. Creo que lle acabou xa o forno a Xulio, vamos a dicir que o saque. A maxia. A maxia de Xulio. Que Vamos a pasar... sacar a tortiña, Canto pasou? 15 minutos. 15 minutos, máis ou 10, menos. 15 minutos. E temos a Bueno. tortiña salgada. Qué pintaza tiene, madre Mira que mía. boa pinta. Pero que pinta ten iso, Xulio. Levámola. Que maravilla. Sacar de aquí para emplatala. Ves como ahora está a cociña e todo. Que maravilla, un fortísimo aplauso para o gran Xulio Mato. Vamos para lá, que chegou o momento de probar, veña. Móvete palo, Charo. Vamos con Begoña Vázquez, que xa está aí preparada. Aquí? Colócate aquí na zona de probar. Aquí. Vale. Mira que maravillo de Begoña. Omar. Dámolle un Unha aplauso. pasada. Dámolle un aplauso tamén. Ti queres comer? Veña, un aplauso para Begoña. Un aplauso para Begoña, sí, señor. Madre mía, pintaza. Eu creo que temos que repartir cartos, Xulio. Pois, pa diante. Sí. Eu Veña, nos Charo, ti vai probando, Charo. Eu vou Cando queiras probando. podes ir probando os dous. E, mentras tanto, de que é a torta salgada de Xulio? De cebola tenra e castañas. De que é a torta salgada de Xulio? De cebola tenra e castañas. 664-483-49, chamade a voltas co prato xa, porque queremos repartir cartiños. Pero xa, Chin, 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 chin. Xa mesmo. É así. Exactamente así. Imos a redondela. Luz Divina, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, ben. Por veña, por 50 euriños, de que é a torta salgada de Xulio? Cebola tenra Sí? e castañas. Moi ben. 50 euros que van para Luz Divina. Para redondela, un bico grande, Luz. Muy bien. Chao, chao. Gracias. Hasta luego, chao, chao. Gracias. Bueno, chegou o momento de Charo, de Puente de Domingo Flórez, en León, Bierzo, limítrofe con Ourense, a provincia de Ourense. Charo xa probou os dous, así que, cando queiras Charo afincada en Coristanco, quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Está muy buena, muy bueno. O de Xulio. Ese está, para mí es el mejor. Begoña Vázquez! Aí está! Begoña Vázquez gañando! Maravillosa, Begoña. Moi ben, moi ben. Bueno, Charo, pasátelo ben. Perfecto, una maravilla. Sí, Una maravilla de disfrutaste. verdad. Mucho, mucho de verdad. Pois Lo nós siento. encantados de que estés aquí. Señoras, señoras, probade na casa, facede receitas, seguídenos nas redes sociais e lembrade que a actualidade sigue en donde? Na Galega, Cora Galega. Chao, ata mañá. Merendar.